¿Qué tal? Saludos, muy buenas noches, bienvenidos a Vía V. Apenas 2 años después de que irrumpieran en la escena política, Podemos enfrenta una grave crisis orgánica aquí en Galicia. Breogán Riobó, el que fuera elegido secretario xeral por los famosos círculos, ha sido destituido de facto por la dirección de Madrid, que ha ordenado la disolución de la dirección gallega. Breogán Riobó no ha desperdiciado la ocasión de hablar de sus compañeros de partido. O que pretenden, en último caso, é saltarse os estatutos de Podemos e saltarse o documento organizativo e crear unha serie de estruturas paralelas ao que son os órganos directamente escollidos democráticamente por toda a xente que forma parte de Podemos Galicia. Pablo Carballo, muy buenas noches. Buenas noches. Alberto Núñez Feijóo no ha dejado pasar hoy la crisis orgánica de Podemos. Se ha llegado hasta la sesión de control al gobierno. Han vuelto a insistir la Feijóo por sus vínculos con el narco Marcial Dorado, con el conseguidor de la Z, con Pachi Lucas, y él ha contraatacado con cuestiones como la que estamos comentando. La crisis interna de Podemos y la situación de los ayuntamientos donde gobiernan las mareas ciudadanas. A casta de Podemos de Madrid non ven a disolver o Partido Popular de Galicia como disolve a súa formación política. Levan vostedes gobernando xa 9 meses nas cidades. Levántense vostedes dos sillóns e empecen a gobernar e empecen a traballar, señoría. Empecen a traballar por Galicia. Bueno, hablando de uno de los alcaldes señalados directamente por Feijóo, el de A Coruña, lo hemos visto en la presentación de la nueva formación, el nuevo movimiento patrocinado por Varoufakis. Xulio Ferreiro ha sido uno de los invitados a ese acto, al que se abrazaba, como están viendo, Varoufakis en esa puesta de largo de Bien 25, su nuevo movimiento presentado en Berlín, con una hoja de ruta definida para intentar reformar la Unión Europea antes de 2025. We're now going to another rebel city, which is going to be part of the network of rebel cities, rebel regions, rebel states, rebel European Union that DiEM is imagining. The mayor of La Coruña. We demonstrate that we can win the electoral game, their electoral game, just with our hands and with the power of the people. Los dos titiriteros acusados de enaltecimiento del terrorismo durante la interpretación de una obra de teatro en Madrid han salido esta tarde de prisión, donde habían pasado los últimos 5 días. El juez mantiene los cargos, pero alude que el riesgo de fuga o reiteración delictiva ha disminuido. Y ojo al capítulo, porque aquí en Galicia un joven ha sido identificado por la policía cuando participaba en el Carnaval de Ourense, en la Plaza Mayor, disfrazado de titiritero y con un cartel idéntico al de la polémica. Los agentes han puesto los hechos en conocimiento de la justicia por si existiese delito. Bueno, Rita Barberá no ha aparecido hoy en la sesión del Senado y, por cierto, sigue en el epicentro de la polémica. Han vuelto a preguntarle hoy a Rajoy. Al que sí hemos podido escuchar es a su cuñado, al abogado José Luis Corbín, el marido de su hermana, Asunción. Y ojo al nivelón. Además, permitirme la licencia. Si yo me entero que mi mujer ha dado 1000 euros, la corro a bofetadas. Ni ha dado, ni se los ha pedido nadie, porque mi mujer no es miembro del Partido Popular. Tontería, ¿recuerda? Sargadelos supera su concurso de acreedores, su ERE, e intenta abrir nuevos mercados, expansión internacional con diseños que han llamado la atención incluso del Financial Times. Eso sí, reconocen que la liquidez no les vendría mal y por ello ponen en venta su sede en Santiago de Compostela y la del IGI, la del Instituto Galego de Información. Sargadelos ten un patrimonio inmobiliario importante, pero os tempos están como están para realizar ese patrimonio inmobiliario en diñeiro, que é o que nos fai falta. Ahora comprarnos inmuebles a nosotros es una gran oportunidad. ¿Cómo evitar que la histeria de los mercados acabe en una nueva recesión? Enseguida se lo preguntamos al economista Santiago Arajo. Es una persona tan inteligente que ella sabrá lo correcto. Creo que Rita Barberá es la mejor alcaldesa que ha tenido nunca Valencia. Debe pensar en todos los momentos que el partido también ha estado con ella. Ningún tipo de imputación, de acusación. Bueno, pues un menú muy variado, una noche muy intensa la que tenemos por delante, que nos proponemos compartir con Manuel Fernández Blanco, muy buenas noches, Iván Puentes, muy buena noite, Adina Dumitru, muy buenas noches, Fernando Sánchez Salinero, muy buenas noches, y Laureano Araujo, muy buenas noches.
Santiago Lago, moi boa noite. Hola, boa noite. Director do Foro Económico de Galicia. Tiñamos moito interés en saber que está acontecendo nestes momentos nos mercados, nas bolsas, pero non somente na bolsa. Imos enseguida facer un pequeno repaso do que está sucedendo nestas últimas semanas, pero a primeira pregunta, encamíñase o Occidente cara a unha nova recesión? Bueno, pois pode ser, pero a probabilidade é moi baixa. Os distintos servizos de estudos que están analizando o risco de que nos afrontemos a unha recesión, pois dan probabilidades moi reducidas. Por exemplo, no caso dos Estados Unidos, o BBVA publicaba hoxe que a probabilidade nestes momentos que eles estiman é do 25%, non? No caso da economía española sería moito máis baixa, non? Por lo tanto, eu creo que é unha posibilidade, pero que non é unha posibilidade moi probada. Bueno, pois a ver se enseguida averiguamos que o que está acontecendo dende mediados do ano pasado, especialmente dende principios deste ano, con eses mercados que están desplomándose un día sí e outro non, pero como decía, imos facer un pequeno repaso desas cifras que non afectan somente o parque español, sino que está contaminando a todo o continente, tamén a bolsas asiáticas, a China por encima de todo e tamén a Estados Unidos. El fantasma de una nueva recesión mundial atemoriza a los inversores y afecta a las bolsas. Esta semana hemos vivido un auténtico lunes negro, aunque lo peor llegó el martes. La cotización del IBEX 35 cayó por debajo del valor simbólico de los 8.000 puntos. Para que nos hagamos una idea, desde julio del 2013 no bajaba a este nivel. Desde principios del año el parqué español ha retrocedido un 17%. En el resto de Europa más de lo mismo, las dudas sobre el Deutsche Bank alemán y la banca italiana, el frenazo de los países emergentes y sobre todo el estancamiento de China, el gigante asiático, es el cuarto mayor comprador de productos alemanes, también se traducen en pérdidas. Todos los principales índices europeos han perdido puntos en lo que va de año. El italiano, el FTSE MIB, más del 25%, es decir, una cuarta parte de su valor. Ni el DAX alemán, ni el CAC francés, ni el FTSE de Londres se libran de los números rojos desde que empezó el 2016. El que más ha retrocedido es sin duda el índice griego, un 28,59%. Fuera de Europa, tanto el Dow Jones como el Nasdaq de Estados Unidos arrastran caídas desde el 4 de enero. En Japón, el Nikkei ha caído un 15,49% y el CSI 300 de Shanghái, el principal indicador de China, también acumula valores negativos. Ha retrocedido más de un 20%. Si comparamos la situación actual con la de febrero de hace un año, vemos que la tendencia mundial en las principales bolsas es a la negativa. Con la tormenta bursátil, las primas de riesgo de los países periféricos de Europa vuelven a subir. El diferencial entre el bono español a 10 años y los bonos alemanes, el referente a la hora de fijar lo que cuesta pagar las deudas soberanas, ha cerrado este miércoles con 149 puntos, mientras la prima de riesgo de Reino Unido es ligeramente menor a la de febrero del 2015, es decir, los británicos tienen que pagar un poco menos por financiar su deuda. Sin embargo, tanto la de Francia, Italia, Portugal y Grecia han subido. Llama la atención el incremento de la lusa. La prima de riesgo de Estados Unidos ha bajado respecto al 2015, mientras que la China ha aumentado. Bueno, Santiago, ¿qué está pasando? Los mercados, ¿qué gravidade ten? Vamos a ver, eu creo que isto non é doado de entender. Partamos diso, non é doado de entender, porque o que temos son datos que coñecemos sobre a economía española, sobre a economía estadounidense, sobre as economías da Unión Europea, sobre Brasil, sobre os diferentes países. Logo existen os riscos e logo as expectativas. Entón, vayamos por partes, non? Os datos non soportan a idea dunha recesión inminente. Os datos non indican iso, nin en España, nin en Europea. Que teñan que estar indicando os datos para que esa recesión caídas, empeoramento, se non o están. Están en unha situación, pois depende da economía. A economía española nestes momentos é a que está medrando máis no conxunto da Unión Europea e o seu crecemento non se está ralentizando. Non aparecen signos, os datos que coñecemos, os máis recentes, que podan ter que ver, por exemplo, co mercado de traballo en xaneiro, pois non reflicten nada, non reflicten que estamos baixando o ritmo ou baixando a dinámica de recuperación. Por lo tanto, en datos, cando empezas a mirar mesmo Estados Unidos, ¿no? Se está falando de Estados Unidos, bueno, Estados Unidos neses momentos ten unha taxa de paro do 4,9%, ¿no? Hai indicadores que non son moi bons, pero outros que son mellores. Por lo tanto, en conxunto, non ves aí algo que digas, bueno,
hai moitos problemas e ademais están en moitos sitios ao mesmo tempo. Non ocorre iso. Pero a verdade é que hai riscos. E estes riscos, como estamos nunha economía globalizada, isto complica todo. Isto, para poñer un exemplo, isto é como unha familia con moitos fillos, unha familia numerosa. É prácticamente imposible que nunha familia numerosa todos os días todo o mundo estea perfecto, non teña algún tipo de doenza, porque a medida que aumenta o número de membros, a probabilidade de que haxa alguén cun problema de saúde, pois aumenta, non? Que é o que nos está pasando? A economía internacional cada vez está máis interconectada e iso fai que os riscos non só sexan os riscos, por caso noso español, o caso galego, non só son os riscos en Galicia ou en España, son os riscos pois en China, ou os riscos en Brasil, ou os riscos... Por lo tanto, ao final, claro, con 200 países no mundo, é obvio que sempre hai riscos, sempre hai algún tipo de problema que está aí. Pero por que se está concentrando todo nas bolsas nestes momentos? Está anticipando algo? Ben, este é o punto, non? É dicir, eses riscos están aí, pues, temos problemas en Brasil, China está desacelerando, en Estados Unidos, bueno, hai algún indicador que non pinta tan ben, pero o que é chave son que o que está movendo agora os mercados non son nen sequera estes riscos de xeito directo, senón as expectativas ou como os mercados interpretan, os operadores financeiros, que son os que moven ese mercado, como interpretan isto. Entón, claro, o medo é libre. Os mercados financeiros ás veces atinan, ás veces estes capítulos ou episodios de medo pois son atinados, hai fundamentos, ao final acaban anticipando, pero moitas outras veces se trabucan. E sabemos que isto pasa moitas veces. Que vai ocorrer se se trabuca? Bueno, pois o que veremos nas vindeiras semanas é unha corrección dos índices bursátiles. Pronosticas... Eu creo que é máis probable isto que outro. Pero é certo que depende de que falemos. Se falamos da economía española, se falamos da economía europea, americana, depende do terreo do espacio, non? Eu, dende logo, creo que unha recesión global a probabilidade baixa, eu a descartaría. E eu, se tivese nestes momentos fondos para investir, dende logo investiría no IBEX. Está ben. Eu o facía. No sentido de que eu penso que vai haber unha corrección ampla. Imos poñernos no peor, porque lembremos, Santiago, que precisamente moitos diagnósticos do que iba a acontecer non houbo, ali polo ano 2008, as cousas aconteceron non de súpeto, pero, bueno, sí, irrumpiron dun xeito que ninguén agardaba. Imos supoñer que te estás equivocando, que sí, que ese 25% de probabilidades que antes apuntaba que o BBVA está dicindo vai aumentando e que finalmente haxa outra recesión. Que sucedería? Pois, se falamos de España e de Galicia, pois sería moi duro porque nós estamos a medio camiño non estamos recuperados, nem moito menos, estamos en recuperación, necesitamos unha legislatura máis. Estamos unha legislatura de crecemento, de xeración de emprego, de máis calidade, por suposto, de recuperación dos ingresos fiscais, de pechar a fenda do déficit público. Necesitamos 4 anos, porque ao final, fíxate que acabaríamos tendo un período de 6-7 anos bons que compensarían os 6-7 anos anteriores moi malos. Co cal, ao final, pois poderíamos estar falando de novo de tasas de paro pois por baixo do 15, máis perto do 10, estaríamos falando xa dun déficit público controlado perfectamente, dunha débeda caendo, estaríamos falando de outro esteario, non? Entón, agora nos pillaría aínda nunha situación feble, cun déficit público, unha débeda que non están plenamente controlados, podemos logo falar diso, e polo tanto para nós sería moi duro, porque ademais hai que contar unha realidade, a fatiga, se fala da fatiga, pero é verdade. Levamos moitos anos de recortes, moitos anos de sufrimento, hoxe mesmo daban datos sobre a taxa de cobertura das prestacións por desemprego, non? É verdade que hai menos parados, pero a realidade é que hai moitos parados que están perdendo, porque se esgotan os períodos de percepción, claro. Entón, hai fatiga. Entón, claro, sobre unha situación de fatiga, meter unha nova recesión, dende logo sería moi duro. Que marxen lle concedemos as bolsas para que empecen a recuperar eso que decías ti que estiveron perdendo nestas semanas? Se dentro dun mes a cousa sigue así de mal, haberá que empezar a preocuparse? Home, eu penso que sí, non? Creo que isto ten que ser unha corrección xa de semanas, non podemos saber se vai recuperar os 10.000 ou os 10.500 puntos en 2 meses, non? Pero dende logo a corrección a baixa, o sea, a rebaixa que houve na cotización no IBEX, pero noutros países europeos, non?
dende logo parece excesiva. Eso sí que sería compatible cun escenario de recesión, pero que recesión que se concretase. E cando ves outras expectativas co indicadores de confianza de empresarios, de consumidores, pues tampouco ves isto, non? Decir, para min neste caso creo que se está exagerando. Bueno, o medo é libre, non? E obviamente pois se atinas, pois gañas, non? Entón, bueno, Unha cuestión importante, as perdas na bolsa teñen correlación na economía real ou son dúas realidades que van en paralelo pero que non confluen? Bueno, vamos a ver, se esta é unha pregunta, unha pregunta xa complexa, non? Hai o que os economistas chamamos un efecto riqueza, a idea de que, aínda que non vayas gastar os cartos, a sensación, ou a idea de que tes moitos cartos e que o teu fondo de investimento as accións que tes, pois valen moitos cartos, eso faixe sentir máis rico, eso te anima a consumir. Este é o efecto riqueza do que falamos os economistas, que habitualmente anima a consumir, anima a tirarse adiante, non? Que foi o que pasou, por exemplo, co incremento do prezo do inmobiliario no pasado. A xente sentía moito máis rica, a miña casa vale tanto, bueno, por que non vou poder comprarme este coche, non? Porque son rico, non? Isto é verdade que pode, se esta caída das bolsas... Pode deprimir se dura moito. Se dura días ou semanas non, pero se dura moito tempo pode ser un problema. Pero isto, fíxate, José lía tamén outro informe sobre o impacto da inestabilidade política Bueno, en disso España. tamén quería falar, efectivamente, porque en función de a quen lle preguntes, dice que efectivamente a situación non coñecida antes, dende o 1978 polo menos, de España, que pode ter relación co que está acontecendo no parque. Ti que sostés? Que ten que ver ou que non ten que ver? Porque escoitamos mesmo o aínda ministro de Economía decir que non ten que ver, que aínda non chegou a inestabilidade política á economía. Bueno, hai informes técnicos que avalan as dúas interpretacións, non? É dicir, de que non e de que sí. De que non e de que sí. Imos ver, realmente as caídas na bolsa se están producindo en moitos mercados, non só no español, é verdade que un pouquiño máis que a media, pero, bueno, non hai un gran diferencial, non? O BBVA, o informe que publica, evalúa a esta indefinición política, evalúa o impacto en cifras moi grandes. Estamos falando de reduccións de tasas de crecemento moi importantes, se isto se prolonga, se hai segunda selección, se se prolonga no tempo. Tendo en conta as cousas que dixo o presidente do BBVA, encaixa un pouco co informe, non? Sí, sobre todo porque ademais a metodoloxía é unha metodoloxía moi sofisticada, pero un pouco arriscada, non? Eu non acabaría de fiarme moito dos resultados, non? Pero é obvio que nós temos, en primeiro lugar, temos un problema co déficit público. Desto non estamos falando, pero temos un problema serio. Bueno, hai unha petición de prórroga por parte de Pedro Sánchez. Sí, pero a desviación que vamos ter este ano, o incumplimento deste ano vai ser moi importante. O goberno do Partido Popular vai ser o primeiro ano no que vai incumplir amplamente. Cumpliu no 13, ben, cumpliu no 14, ben, a veces cumpliu no 12 unha vez que faz ben os números. Pero no 15 vai incumplir, é moito. E vai incumplir por medidas discrecionais, como, por exemplo, o adianto da rebaixa do IRPF. Por lo tanto, claro, isto é un problema, porque estamos falando, non sabemos a cifra final, pero podemos estar falando da orde de 8 ou 10.000 millóns de euros, que van ter que ser recurtados en un orzamento que foi aprobado antes, que xa está en execución, pero que está cun goberno en funcións. Por lo tanto, sabemos que vamos a tener que redefinir unha estrategia e canto máis tempo pase, máis se van a enfadar connosco. O sea, que esa falta de concreción política depende do que dure, supoño, non? Claro, isto é fundamental. Depende do que dure... Porque se falamos de eleccións despois do verán, que tamén se está falando dese posible calendario, se non se chega a un acordo... Eso sería tremendo en termos de isto que estou comentando do déficit, porque en 3 meses non podes, terías que de súpeto deixar partidas sin executar e que podes deixar sin executar, non? Pero fíxate que eu me arrisco a ir un pouco máis aló, non só é o feito de estar un goberno en funcións que haxe incertidume, sino a posibilidade, en estes momentos a probabilidade de que nese goberno haxa partidos heterodoxos, tendo un punto de vista económico fiscal, heterodoxos, que para a Comisión Europea son heterodoxos, para os mercados son heterodoxos. E isto dá medo. Eu creo que estes efectos na marea que estamos nestes momentos é imposible definir que parte ten que ver co político, que parte ten que ver co internacional. Para mí é dominante o internacional, pero se isto se prolonga e os mercados internacionais se estabilizan un pouco, a ver que pasa, porque é obvio que a Comisión Europea ten preferencias
sobre a composición do goberno español e os mercados tamén. Pero hai alternativas, quero decir, se a persoa que nestes momentos está tratando de formar goberno, sabemos que Pedro Sánchez, cas persoas cas que está falando, hai moitos deses partidos que ti decías que teñen posicións heterodoxas en relación ca economía. O que quero concretar é se poden facer a partir de agora o goberno que entre políticas expansivas ou sí van ter que aplicar recortes e seguir pola senda da austeridade. A resposta é que non hai grande alternativa. Hai certo marxe no caso de que discutísemos unha ampliación de prazos, pero unha vez que pactas unha cifra, esa cifra tens que cumplila. É unha especie de o deber que tens que facer e te vou avaliar a túa calidade como goberno. O discurso electoral de moitos destes partidos está situado na política expansiva. Non van poder facela? Non van poder facela. Agora non temos esa capacidade. Si activo o goberno Zapatero, tiñamos unha débeda pública entre as máis baixas da Unión Europea, tiñamos unha marxe enorme para facer políticas expansivas, fomos un dos países do mundo que máis política expansiva aplicou, fiscal, con Estados Unidos, Arabia Saudita, que tamén. Pero iso terreo agora para nos está vedado. Temos unha débeda en 100%, temos un déficit público que medrando o 3%, vai acabar perto do 5% do PIB. 5% neste ano, fronte ao 4,2% de objetivo, e, por lo tanto, non temos marxe. Eu creo que si debemos pensar, se é posible, flexibilizar un pouco, tentar flexibilizar un poquinho, como xa fixo de feito o PP cando entrou a gobernar, conseguiu esa pequena ampliación no primeiro ano, pero creo que a consolidación fiscal, é dicir, ser responsables fiscalmente agora mesmo é unha obriga, e goberne quen goberne ten que ter iso aí, poderá negociar, terá certos marxes, cuidado, e isto é importante, cumplir con objetivos de déficit non quere decir recortar gasto. Claro que non pode ser querer seguir rebaixando impostos, querer seguir rebaixando impostos e incumplir o déficit. Entón, por onde teñan que ir as políticas públicas para que ese objetivo de déficit se cumplira? Home, eu creo que buscar unha solución, pero claro, quizá aprezan as preferencias ideolóxicas, non? O meu suizo, vendo o que se fai en outros países e onde está España no panorama internacional, eu creo que esa fenda, pechar esa fenda, ese déficit, habería que facelo de xeito máis equilibrado entre reducción do peso do gasto, é dicir, que o gasto medre menos que o PIB nominal, técnicamente, pero tamén incrementando ingresos. Entón, eu creo que... Por que vía? Porque estamos no de sempre, claro. Claro, este é o grande problema. Nós temos un sistema fiscal con problemas serios que teñen que ver ca fraude fiscal, con problemas de equidade, entre os individuos, é dicir, hai xente de rendas moi semellantes que pagan cantidades moi diferentes, e isto, claro, isto é injusto, non? Claro, apretar máis a esa xente, pois, acaba facendo a injustiza máis grande. Por lo tanto, temos un sistema fiscal con moitos problemas, moitos buratos, e dende o ano 2000, incluso antes, nos estamos adicando a poñer parches continuamente. E, por lo tanto, temos un sistema fiscal feble, e a legislatura anterior, que debeu ser a legislatura da reforma fiscal, foi outra legislatura de parches e rebaixas. E, polo tanto, perdimos o tempo. E agora mesmo é verdade que recuperar o terreo perdido pola vía dos ingresos é máis complicado. Se fixéramos os deberes antes, agora sería máis doado. Pero algún momento haberá que comezar. E igual esta legislatura na que temos que plantear ese objetivo. É dicir, o recortar déficit non leva de seu recortar gasto, porque hai outras posibilidades. E a ideoloxía marca as preferencias. Eu isto, hai que dicilo, non? O plan nestes momentos, o plan de estabilidade ata o ano 2018 dinos que en ensino imos estar a cola da UE 25 en gasto sobre PIB, gasto público sobre PIB. A cola da UE 25, non a UE 10 ni 2, non, 25, con gasto por baixo do 3% do PIB. Iso é o plan para conseguir os objetivos de déficit. Claro, hai outras vías, subamos os ingresos a cifras máis parecidas ás que en outros países. Non é necesario chegar ao nivel de Suecia, nin de Dinamarca, nin de Francia, pero entre os objetivos do 36, 37 e o 40, podemos xogar, non? Bueno, cando empezou isto da gran recesión escoitamos moitísimas cousas, ainda lembro aquilo de imos refundar o capitalismo que se dixo de Francia. Está claro que non se refundou o capitalismo, pero a pregunta que se quero facer, Santiago, é se os grandes problemas que tiña o sistema financeiro, que finalmente foi onde empezou o problema, están correxidos, ou os bancos siguen facendo basicamente o que facían antes?
Bueno, creo que depende de países. Nestes momentos España, bueno, ahora por fin parece que o podemos decir de verdade, que temos un sistema financeiro en boas condicións saneado, cousa que non pode decir además a italianos, que non poden decir además a italianos, que entre os riscos que aparecen por aí, se está Deutsche Bank, bueno, non fixeron as políticas de saneamento co custe que tivo para todos, estamos falando de máis de 50.000 millóns, ademais de todos os cartos que a ver se recupera algún día. Por tanto, metimos moitos cartos, temos un sistema saneado nestes momentos, pero a costa de moita boa parte desa débeda pública que agora estamos padecendo, non? Por lo tanto, eu creo que hai algúns países nos que fixemos mellor os deberes, quizás os que nos apretaron máis e nos obrigaron e nos exigiron máis. Eu creo que nese sentido España fixo mellor os deberes que outros países. E logo, en termos de arquitectura europea, algo avanzamos, pero probablemente non todo o suficiente. Eu sempre penso no mismo, que son as mareas negras, a marea negra do Prestige. En fin, non hai que contar nada en esta mesa sobre iso, xa se coñece ben a historia. A pregunta, estamos moito mellor preparados hoxe que daquela para afrontar un Prestige? Hombre, algo mellor seguro, pero moito mellor. Eu creo que, de novo, a Unión Europea está algo mellor preparada, pero non está moito mellor preparada que hai 5 ou 6 anos para afrontar un risco global dunha recesión con problemas. Bueno, este pasado fin de semana, esta pasada semana, celebrabas en Ourense un congreso, non sei exactamente... Sí, un congreso español de economía pública, efectivamente. Eu non sei se o sistema que temos nestes momentos é sostible despois de todo o que se falou nesas xornadas, e en concreto queria falarche das pensións. Vou cobrar a pensión eu? A resposta é sí. A pregunta é canto. Vamos ver, é que isto é importante que entenda a xente. É dicir, as pensións van a existir, as vamos cobrar, ti a cobrarás, eu a cobraré, Iván a cobrará, os máis veteranos, pois, aínda con máis probabilidade. A cuestión está en canto. Hoxe en día, para moita xente, entre o derradeiro salario e a primeira pensión, o chimpo é moi pequeniño. Prácticamente, bueno, depende, se estás en bases máximas, o chimpo é máis grande, pero para un asalariado mediano, asalariado, non autónomo, asalariado, pois o chimpo é pequeniño. O que van facer as reformas que aprobamos no 2011 e 2013 é facer que este chimpo, esta fenda, cada vez sexa máis grande. Entón, que o mellor, pois, o teu primeiro salario, a túa primeira pensión sexa o 60% da túa derradeira nómina, non? E, ademais, o outro efecto vai ter que ver ca revalorización. Vanche poñer aí abaixo, pero ademais non vai subir casi nada. Co cal, co paso do tempo, ese chimpo de 100 a 60, pois acabará sendo pois a 40, 30, por tanto... Facías antes unha recomendación, invertir en bolsa, que facemos? Non, eu non recomendo, non, son moi prudente, pero digo que se tivera cartos... Bueno, unha recomendación, encuberta. Ti me preguntas, eu creo que hai marxe para as vindeiras semanas para recuperar, pero tamén che vou dicir unha cousa, cando pasou de Pescanova dixen exactamente o mesmo. Hubo xente que me fixo caso, investiu, gañou, pero vendeu rápido, os que quedaron máis tempo... Non, pero quería dicirte en concreto que as pensións, que me consta que isto lle preocupa a moita xente, se tiveras unha persoa da miña idade, 48 anos, que vou facer? Que recomendas que se faga? Que recomendo que se faga? Bueno, pois... Vamos ver, eu creo que a esperanza de vida vai aumentar moito, e, polo tanto, despois da túa idade de xubilación vas vivir moitos máis anos, seguro. Vas ter, seguramente, posibilidades de todo tipo, e que quererás aproveitar. A ver, onde chegamos? Sí, posibilidades de todo tipo, de ocio, pero tamén de saúde, de cousas que o mellor non se que non me vai chegar a pensión, que non vamos chegar. E logo, claro, depende un pouco, sobre todo non vas ter unha filla pendente de ti, seguramente terás que acabar nunha residencia estupenda, seguro que estás encantado, pero eso costa cartos, non? Polo tanto, eu creo que, bueno, obviamente, hai que ter cantidades aforradas, plan de pensións, unha casa, hai moitas opcións, obviamente, unha casa... Pero que non contemos así en xeral con que... Non, a idea de que ti vas ter un primeira... O sea, co que pasa agora, é que a xente non é moi constante. O sea, a xente que pense o que había en España no 60, unos 70, que era, que sistema de pensións tiñamos. É que aquí, ás veces, permíteme que teño que dicir isto, non? Porque agora... parece moito iluminado, non? Que parece que isto da transición e o que se fixo en España, que a chegada da democracia non vale para nada, non? Que eso non vale para nada, eso foi toda atrapallada.
o benestar neste país, os servizos públicos deste país son cousa dos anos 80. O sistema de pensións, a sanidade universal, pública, o ensino de calidade universal. Isto é dos anos 80. Un pensionista nos anos 70 era un pobre dependente da caridade da súa familia, máis en Galicia, na Galicia rural. Hoxe en día, un xubilado, en moitas familias é a fonte principal de ingresos e en moitos concellos é a fonte fundamental de ingresos. Por lo tanto, claro, o que temos hoxe non é algo que tiveramos sempre. Foi algo que O extraordinario foi o que sucedeu nestes anos. Claro, porque ademais tens que pensar no asunto que é a chave de todo isto, que é a pirámide demográfica, a pirámide poboacional, e que ese acaba sendo o gran problema. Hoxe mesmo explicaba aos meus alumnos da licenciatura, claro, colle esa pirámide do ano 1970, é unha pirámide estupenda. É unha pirámide. É unha pirámide. Ves aí a guerra civil e as consecuencias, pero é unha pirámide. Colle esa de 2013 e aquelo que é absolutamente inestable, non? Entón, precisamente, isto tamén aproveito, non? É dicir, tanta crítica que tivemos na os inmigrantes, os problemas, etc. Bueno, os inmigrantes foi unha das forzas que estabilizaron o sistema durante un tempo. Esta é a realidad. Por lo tanto, claro, é dicir, ao final temos ese problema de estabilidade das pirámides. Desde un momento, porque hoxe houve sesión de control no Parlamento galego, o presidente da Xunta sacou peito do que ten acontecido en Galicia nos últimos anos. Imos, nada, escoitar uns segundos nada máis do que hoxe decía na Cámara Legislativa galega Alberto Núñez Feijóo. O que dice a EPA é que a economía galega crece no ano 15 máis do que creceu dende o ano 2008. O que dice o paro rexistrado é que hoxe temos menos paro que no ano 15, que no ano 14, que no ano 13, que no ano 12 e que no ano 11. O que dice as afiliacións á Seguridade Social é que hoxe temos máis afiliados á Seguridade Social que no ano 15, que no ano 14 e que no ano 13. E se vostede me pregunta se estamos satisfeitos, xa lle digo que non, que temos que seguir mellorando, sin dúbida. Pode presumir o presidente da Xunta como xestor do público aquí neste país? Bueno, esta tamén é pregunta de nota, non? Vamos ver, eu creo que hai... Bueno, tedes feito no foro análises, non, da economía galega. Eu creo que hai... Ese diferencial que parece que se vai separando... Bueno, todo iso que dixo é verdade. É verdade. É verdade, non hai... É verdade. O pois que, bueno, é verdade que para falar dunha economía autonómica sempre tens que poñela no contexto español e europeo, punto de referencia, non? É obvio que todos estamos mellor en 2015 que en 2009 e en 2010, todos. A cuestión está en canto máis menos. E logo, eu creo que aquí hai dúas partes, non? No que ten que ver co control das contas públicas, cumplimento dos obxectivos, seriedade fiscal, Galicia é líder. Galicia é líder, xunto cas comunidades forais, que teñen esa grande ventaxa que ocupo, a aportación navarra. Bueno, tamén en algún momento Madrid, ainda que Madrid... Por lo tanto, Galicia nese sentido, o presidente pode presumir, cumpriu. No que ten que ver ca economía, hai que distinguir entre un primer período que chegaría ata probablemente o ano 2013, no que a economía galega estivo algo mellor ou igual que a economía española, a pesar de que estábamos facendo mellor o axuste fiscal, pero non se notaba na economía, e en algún momento estábamos por riba. Aí tivemos a sorte do Xacobeo, que foi un efecto positivo no ano 2010. Pero nestes momentos temos un problema de consumo, de dinamismo. Claro, aí está a chave. O problema é a partir do ano 2014. En 2014, 2015, a ver que pasa en 2016, aí Galicia pasa a estar na cola de crecemento. A interpretación que facemos nós é que nese momento no que o consumo en España empeza a tirar, o discurso e as políticas da Xunta siguen sendo políticas de moito control, de moita austeridade, que rebaixas aos empregados públicos que non existen en outras comunidades autónomas, con discursos de hai que seguir apretando o cinto, por lo tanto aí hai un certo desacople, todos os demais xa están xirando no ciclo e nós seguimos ca retórica da austeridade. É cousa que cambia este ano, porque se ves os orzamentos do 2016... Justamente ano electoral. Sí, pero se miras os orzamentos do 2016, son os orzamentos expansivos. Exactamente. Pero é certo que coincide cun ano electoral, que moitas veces os ciclos de decisións políticas e económicas supoño que teñen que ver tamén cos ciclos electorais. E entón eu creo que nese sentido agora cambian, e creo que está máis ativado. Por lo tanto, pode presumir, podes atopar elementos positivos, elementos de máis crítica. E bueno, claro, todo o pasado é moi doado facer a crítica, é que nese ano debiches a aumentar o gasto porque outros facían. Bueno,
o xestor, eso sempre temos que, non podemos esquecelo. O a persoa que ten que estar tomando as decisións, ten que tomar decisións en tempo real. Claro, esa cosa que vos decían os economistas cando era a gran recesión, non facedes as autopsias moi ben, pero os diagnósticos ás veces... É moi complicado. Ti das suxestións, bueno, nos pasa a todos, eu mesmo. Eu lembro en algún momento un dos meus grandes, barbaridades que dixen, foi que, sí, que a Xunta tiña que investir cartos en Nova Galicia Banco, non? Pero comprar moitos, claro, imagínate que los fan caso, fun eu, outros, non? Nos fan, hai que meter 1.000 millóns. E claro, agora a xente, pois, que diría, non? Esta xente, a veces atinas, a veces non, pero ti tes a sorte de que realmente, pois, ti, desde a boa fe, susires, pero lo que ten que tomar a decisión son os que están gobernando. Bueno, enseguida imos coñecer unha noticia que ten que ver cunha empresa galega, unha empresa moi galega, Sargadelos, que ven de pasar unha peripecia económica complicada e que hoxe mesmo concluía un ERE, que vai tomar unha serie de decisións que quería compartir ca mesa, máis que nada polo simbólico que ten, como decía, Sargadelos. Pero pido unha primeira intervención así brevemente con preguntas concretas para Santiago. Empezo por ti, Manuel. Bueno, primero una cuestión concreta, más concreta. El gobierno del PP presume de seriedad en la gestión de la crisis, de haber hecho lo que tenía que hacer para lograr la recuperación. Pero te he escuchado que este gobierno serio va a incumplir el objetivo del déficit por haber rebajado el IRPF. Es decir, que al final la seriedad se condiciona a los intereses directamente electorales, ¿no? Por otra parte, hablabas de las preferencias de la Comisión Europea, ¿no? Y de los mercados. Yo siempre que escucho hablar de esto me suena a democracia limitada, ¿no? Me suena a que realmente no somos totalmente libres de elegir el tipo de gobierno que queremos. Y luego, también, desde el punto de vista de muchos teóricos de la economía, hay como un destino imposible de evitar. Es como que se perfila un modelo de sociedad que no es posible de evitar de ninguna de las maneras. Una sociedad que, curiosamente, siempre es de corte neoliberal. Es decir, las pensiones ya no serán como antes, uno tiene que acabar haciéndose su plan de pensiones o ahorrar para garantizar una vida digna en la vejez. Es decir, que es como inevitable que el sueño de la sociedad de bienestar fue un sueño del que nos despierta la cruda realidad y como un destino imposible de evitar, ¿no? Excepto en años electorales, ¿no? Excepto en años electorales donde, por ejemplo, los presupuestos de la Xunta son expansivos, a los funcionarios nos devuelven los moscosos y además nos suben un poquito el sueldo, ¿no? Muy interesante. ¿Es inevitable ese modelo? ¿Es inevitable? Bueno, pues tres cousas. É verdade, eu creo que lle traicionou as expectativas electorales que eran tan malas, pois os obrigaron a aprobar medidas. O do IRPF non é a única causa, máis ou menos explica unha décima media, pero unha máis. Hai outras cousas que estaban imprevistas. E si, eu creo que as malas expectativas electorais lle levaron a, veña, vamos tirar a casa, poñendo en risco o cumprimento do déficit. Sí. O asunto da liberdade, bueno, é verdade, non? É dicir, os mercados, a Comisión Europea, e, pois sí, lles gusta políticas ortodoxas, non? Isto é así, é un dato, non? Non quere dicir, ollo, non quere dicir que non teñas liberdade, non? Que diría eu? O que eu diría é que se Pedro Sánchez e quen de constituir un goberno ten que deixar claro cal é a súa estrategia fiscal, porque pode dicir, non, eu vou cumprir o déficit. Pero miren, fronte ao modelo que nos viña aquí, que dicía que eu vou seguir incrementando ingresos e, ao mesmo tempo, vou reforzar estes programas de gasto. Pero unha estrategia coherente que encaixe. O que non pode ser dicir o meu déficit dame igual. Eu creo que non che miran moi ca mesma confianza que outras orientacións que o teñen claro. Es que o Partido Popular xa dixo que quere facer ata 2018. E iso é cumprimento a costa de cousas que a eles non lle importan, porque os que vivimos en España somos nós, non eles. Vale? Polo tanto, eu creo que Pedro Sánchez sí que teria que poñer arriba da mesa cal é o seu esteario. Hai máis estearios, antes o dixen, hai moitos estearios posibles. Nós temos unha marxe grande para levar a recaudación tributaria, grande.
Nos podemos optar por unha senda de constitución fiscal diferente a que diseñou o Partido Popular. Pero eso é compatible con ir recortando déficit. E último que nos decías... resignarse con ese Bueno, que o estado de bienestar, o famoso estado de bienestar. Eu creo que non, Eu dicen que hai unha caída, pero esa caída pode ser moi grande, menos grande, bueno, depende, pero claro, a sociedade ten que escoller. O que non podemos é querer grandes pensións e logo non querer pagar os impostos. E logo estar moi contentos porque eliminan o imposto sobre sucesións, porque resulta que me dan opción de non pagar o IVA non pagalo, resulta que en IRPF celebrar cun un gran aplauso ao goberno que quere baixar... Claro, é dicir, a sociedade ten que ser consistente. Oiga, vostede quere un sistema de benestar, temos marxe, España ten marxe respecto á media. España pode, incluso con ese escenario demográfico non moi positivo, podería soportar moi ben, poderíamos avanzar desde logo en sanidade, en ensino especialmente. En pensións é máis complicado porque a bomba demográfica é moi dura, pero por exemplo en ensino poderíamos avanzar moitísimo, pero é algo que a sociedade madura ten que decidir. O que non podemos é non querer pagar impostos e querer ter unha carteira de servizos impresionante que o cubra todo, non pode ser. Bueno, a bomba demográfica moi seria, sobre todo tendo en conta que os inmigrantes prácticamente desapareceron, coincidindo coa crise económica, que de algún xeito contribuían a compensar, non? O que estaba acontecendo aquí. Algo, non? Iván Puentes, pregunta concreta e breve, por favor. Sí, bueno, coincidía con Manuel Lago nunha, podería ser máis concreto, pero xa me quedou claro que a pensión vou non ter fastidiado para cobrarla. Sí, porque tienes moitísimo máis novo camín, imagínate. Manuel Lago é o... Perdón. Sí, perdón, estaba aquí influenciado polo apelido. En todo caso, dúas cuestións. Con respecto ás expectativas ou ao menor avance de Galicia neste proceso de tímida recuperación a nivel estatal, sí que me gustaría saber, porque se falou de algunhas cuestións, como o de persistir nese camiño dos recortes, pero ata que punto estamos pagando ou nos está xogando unha mala pasada o que eu creo que foi unha nula política industrial por parte da Xunta de Galicia que permitiu que durante estes anos de crise pois se esfumaran algunhas das grandes empresas galegas, outras se deslocalizasen, en definitiva, que, bueno, como acontece habitualmente en crises, haxa caída de empresas, destrucción de emprego vinculadas ás empresas, pero non haxa unha política industrial que estea pretendendo repoñer eses postos de traballo ou reindustrializar, se pode decir así, Galicia. Esa primeira e a segunda, moi breve tamén, é sobre o futuro. Eu desde que empezou esta crise escoitei a economistas dun e de outro signo dicir que o futuro que se nos viña por diante non era o que coñeceramos hasta o día de hoxe despois de ciclos de crise, que era simplemente superar a crise, recuperar, sino que nos viña isto que calificaban como un período de picos de serra. Entón me gustaría saber ata que punto eso, que creo que nos xenera unha gran incertidumbre a todos, porque sería unha crise indefinida realmente durante moitísimos anos, bueno, pois ti crees que ten visos de que seña así ou non seña así? Bueno, o que plantexas, en primeiro lugar, realmente o que explica o peor desempeño de Galicia é máis a demanda, máis que a estrutura, que a oferta. A estrutura é moi importante no longo prazo, para saber onde vai estar Galicia no 2025, no 2030, pero non tanto o desempeño nun ano concreto, porque aí manda máis a demanda. De feito, cando ves os indicadores, o que explica o diferencial é o consumo dos fogares, que mentras en España xa estaba desatado, aquí non. Moi chamativamente distinto, chegou a haber unha diferencia moi notable. O investimento xa se recuperou, as empresas xa están investindo, e logo o gasto, o consumo público, o gasto da Xunta en relación a outros. E logo, na segunda pregunta que me facías, bueno, a volatilidade, a interconexión, a volatilidade, pois son fortes. Cal é a nosa teima, non? Isto teño escrito con Antón Costas, que colaboro con él en algunhas cousas. A nosa teima é que, fíxate, para entenderlo de xeito moi simple, nós tiñamos mercados controlados por gobernos a escala estatal, eran economías fundamentalmente pechadas, entón un Estado que regulaba, que redistribuía, que controlaba todo iso, non? De súpeto abrimos fronteiras aos mercados financeiros, tamén de bens, tránsito de traballadores, pero non construímos estructuras políticas de gobernanza poderosas que permitan controlar os mercados. Fíxate que ao final o que se fixo, a historia económica nos amosa, o que se fixo no pasado, no século XX, xa empezamos no XIX, pero sobre todo no século XX, agora nos queda por facer. Ese escenario que ti estás poñendo arriba da mesa
É unha realidade, volatilidade, máis interconexión, e a única solución é máis Europa. É a única solución para España, e para Galicia, máis Europa. Máis orzamento federal, máis competencias, máis solidaridade entre os povos de Europa, máis Europa é a solución máis se está neso, porque non. unha das cousas que parece que ten todo o mundo claro que non se está neso precisamente, non? Decía, Sargadelos, enseguida vos escoito os tres compañeros que quedan por preguntar, pero por poñer unha empresa, falabas ti de empresas que foron sacrificadas no transcurso da crise económica. Sargadelos, bueno, unha empresa singular, moi ben sellada, un proxecto de país moi concreto a esa persoa que foi Isaac Díaz Pardo. Hoxe convocaba os medios de comunicación para comunicar que daba por rematado ese ERE e ese concurso de acreedores cun plan de expansión que pasa por desfacerse de algunhas cousas, como imos escoitar agora. Tuvo su germen en el siglo XIX, pero Isaac Díaz Pardo lo convirtió en mucho más que en una fábrica de cerámica. A mediados del 20 hizo de Sargadelos una seña de identidad, un proyecto histórico, artístico y cultural que mimó. Pero hasta los símbolos corren el riesgo de caer. Las disputas internas y la crisis abocaron a Sargadelos a un ERE y un concurso de acreedores que lo puso al filo de la navaja, hasta que hoy, 2 años después, sale. Isto é, digamos, unha bola de partido que superamos, pero que o partido non está ganado. Porque ya sin la supervisión del juez tendrá que hacer frente a una elevada deuda. Los 7 millones iniciales se quedarán en algo más de 5. Es el acuerdo alcanzado con los bancos y las administraciones. Falta el Fogasa, pendiente de decir si perdona parte del 1,5 millones que le deben. La nueva situación permitiría la viabilidad de una empresa que comienza a dar beneficios, aunque no suficientes para pagarlo todo. ¿Cómo lo harán entonces? Sargadelos ten un patrimonio inmobiliario importante, pero os tempos están como están para realizar ese patrimonio inmobiliario en diñeiro, que é o que nos fai falta. Ahora comprarnos inmuebles a nosotros es unha gran oportunidade. Se pondrá a la venta los 2 edificios de Santiago, este tasado en 4 millones y el IGI en 7. Se acometerá también una reorganización de la producción. El objetivo es mantener las 2 plantas de Sada y Ocervo, pero se especializarán. También se lanzarán nuevas líneas de producto más allá de la cerámica y por descartar, no se descarta ni siquiera crear una marca blanca. Podría ser tamén producir marca blanca, pero bueno, en unha línea de negocio que nunca levaría o nombre de Sargadelos, nin a calidad, nin o diseño de Sargadelos. Porque eso quieren mantenerlo, el prestigio de un diseño que han proyectado en medio mundo. Tienen 50 puntos de venta en España y presencia en Cuba, Edimburgo, Tokio, porque la marca Sargadelos crea tendencia. El azul cobalto es su seña de identidad, pero los nuevos diseños abren otros caminos. Sus piezas las hemos visto en las audiencias del Rey, pero también en restaurantes de estrella Michelin. Ferran y Albert Adrià eligieron Sargadelos para su restaurante en Barcelona. El estudio La Granja diseñó un nuevo concepto de vajilla en colaboración con el chef Nandu Giovanni. Diseñadores como Jan Henrich, El Último Grito y Ailanto han colaborado en el diseño de nuevas piezas, introduciendo colorido y creando incluso una vajilla infantil. El gurú Tyler Brûlé mencionó a Sargadelos en su columna de Financial Times como una de las cerámicas más importantes del mundo y con especial mención a la figura de Ogalo. Un empujón más para unos diseños que han cautivado también a la prestigiosa revista de decoración Wallpaper, que ha incluido las piezas de Sargadelos en su catálogo de venta online. Son activos para una empresa que conjuga tradición, diseño e innovación para intentar seguir a flote y ganar el partido. Bueno, Sargadelos, esa recuperación que pretenden afrontar con esas novas que teñen que ver, bueno, con marcas como Wallpaper que están fixándose nas cousas que se teñen feito aquí en Galicia. Eu non sei, Santiago, si Sargadelos é un exemplo de algo, de cousas que se poden facer en Galicia dun xeito diferente, que en un momento determinado acabaron no barranco, que nestes momentos están buscando unha nova forma de facer as cousas. Pode ser algo, bueno, decir, bueno, pois pode haber futuro, despois de todo o que ten acontecido, de todos os cadáveres que deixamos polo camiño, porque mira que deixamos cadáveres. Bueno, eu agora que para falar dunha empresa concreta no, decía pero, como exemplo, o sea, como exemplo casi simbólico por ser Sargadelos, ademais. Pois eu como exemplo Sargadelos, eu teño comentado con estranxeiros, que a marca, ca calidade, ca relación prezo-calidade co diseño de Sargadelos, non entendo como lle vai mal. É un problema de xestión, de mala xestión.
xestión pouco profesional, o sea, hai un problema de xestión, porque a marca todo, é impresionante. Por lo tanto, eu creo que é un problema de xestión, de control de custes, ou de política comercial, ou de... non o sei, eso hai que entrar e ver, pero é un problema de xestión. Aí o produto, a marca, tes aí. Eu creo que isto, e ademais, obviamente, pois é unha marca moi identificada con Galicia, moi importante para Galicia, non? E o Gallá que lles vaya moi ben, pero, dende logo, creo que é un problema estrictamente de xestión. Logo, fará falta, porque o capital chega se a xestión xenera confianza. Por lo tanto, xestión, por favor, profesionalización da xestión. Adina Dumitru. Hola. Mira, yo tenía dos preguntas, aprovechando la oportunidad de hablar con un economista, con un catedrático de economía. En primer lugar, el tema de, se está hablando mucho ahora con esta nueva recesión, o la idea de una nueva recesión, del hecho de que los países emergentes están en este momento, en un momento de parón, ¿no? Y yo quería volver a lo que estaba mencionando antes Manuel, ¿no? Parece, por lo menos a mis ojos, ¿no?, que no son de un economista, de que vamos en un ciclo, ¿no?, de ciclo en ciclo, de burbujas, donde realmente lo que cambiamos es el lugar donde se produce ese consumo, ¿no? El consumo se ha reducido en Europa durante la crisis económica, también porque más allá de la crisis económica hay unos debates que de momento no se están llevando a la primera fila, ¿no?, pero que sí preocupan en Europa por el tema del problema ambiental que tenemos con nuestros modelos de consumo. Y entonces lo que hacemos es, estamos como Unión Europea, no solo como España, incrementando las exportaciones, aprovechando un crecimiento de un mercado como es el de China, de consumidores, ¿no?, de la clase media, el incremento de la afluencia en general en estos países emergentes, y mudamos el consumo hacia ahí, ¿no? Que realmente lo que estamos haciendo es reproduciendo el modelo que funcionó en Europa hasta el momento que estalla la burbuja, incrementando ese consumo con un número mucho más grande de consumidores, ¿no?, que hace también que el problema medioambiental sea muchísimo más grave. Entonces, la pregunta es un poco en la línea en la que la hacía Manuel, ¿no? ¿Por qué estamos dando por sentado que esta es nuestra manera de realmente ir económicamente, ¿no? ¿Por qué estamos dando por sentado de que este es el modelo que deberíamos seguir? Y cómo es que esta crisis económica no nos hace replantear algunas cuestiones. El segundo tema, en este momento político, ¿no?, donde estamos viendo que se está hablando mucho de la reducción del déficit, por ejemplo, pero no estamos hablando, o no hay un debate serio, que a lo mejor lo hay en círculos más especializados, ¿no?, de economistas, sobre cuáles son las líneas en ese momento en España de crecimiento económico que tendría más potencial, ¿no? Pero más allá del corto plazo, más allá de decir vamos a incrementar la compra de coches, por ejemplo, ¿no?, ¿cuáles serían las líneas por las que España debería... Su cambio del modelo productivo. Sí, por las que España debería apostar, ¿no? Ya sé que aquí puede haber una respuesta ideológica diferente de un partido y de otro, pero la cuestión estamos en una Unión Europea, estamos en una economía que va en ciertas direcciones, en un posicionamiento de Europa frente a otros países, ¿no?, en este nuevo sistema geopolítico que también marca la dirección en la que vamos, y limitados por unos recursos y unas potencialidades que España tiene, ¿no?, que cada país tiene. ¿Cuáles son aquellos sectores por los cuales España debería estar en este momento apostando por una refundación de ese modelo, ¿no? España y Galicia. España e Galicia. Bueno, amigo, primeiro, encántame, non? É un debate interesantísimo, non? Porque é a realidade que as nosas sociedades están baseadas no concepto de consumo, no concepto de crecemento continuo, non? É dicir, hai que medrar, porque isto é a chave. Sí. E isto ten que ser así, que decir, hai posibilidades teóricas que decía, pero por que ten que ser así? Por que temos que acostumbrarnos a... Hai posibilidades teóricas, hai alternativas, non? Pois que tamén depende das preferencias, non? E do que a xente lle sere, en fin, que prefira que lle sere benestar. De todos os xeitos hai solucións que eu creo que habría que darlle pulos. Hai unha en concreto que non usar tanto o PIB, porque o PIB é pura produción de bens en mercado, como indicador, darlle máis peso a outras cousas, por exemplo, pois introducir dentro do indicador usar máis indicadores de benestar que introduzan contaminación, por exemplo, non? É un mal. Se eu produzo máis e contamino máis, por un lado aumenta o PIB, e ao final o indicador non se move tanto, non? Porque claro, ao final os gobernos tamén respostan: oiga, mire, a mí se me miden polo crecemento do PIB e polo crecemento do emprego, o demais me dá igual, non? Por lo tanto, eu creo que un debate máis rico que introduza estas outras dimensións faría ao final que os gobernos se preocuparan de máis cousas. Pero, volto de antes, é certo, hai unha dominancia, hai unha preponderancia absoluta, non? Do que é o modelo de consumo, non? O modelo de... E hai alternativas, non? Hai alternativas, o que ocorre que, bueno,
tamén é a sociedade a que ten que decidir. Por onde hai que ir? Modelos? Innovación. Plantexando... Innovación. Non hai sectores maduros, non hai produtos maduros, hai innovación. Facer as cousas dun xeito máis innovador, dun xeito diferente, con máis capital humano, con máis pensamento. Como se provoca eso, Santi? Porque é o de sempre. Como se provoca? Como se provoca? É unha cuestión simplemente de insectar cartos? Non, hai un documento que presentamos hai un mes, Luis Otero con Manuel Rodríguez de Rodman, presentamos un documento sobre capital risco. Aí é unha peza chave que son os emprendedores, xente máis nova, xente emprendedores que teñen ideas, que teñen, en fin, xeitos distintos de ollar. Para os emprendedores, o que contan é que isto de ser emprendedor aquí é un sacerdocio casi. Poñer o financiamento. Creo que aí temos que esforzarnos máis, non? Temos as figuras de capital risco moi pouco desenvolvidas. Pero, sen ninguna dúbida, a chave está na innovación. Pero fixademos que temos un problema porque sociedades avellentadas son sociedades máis conservadoras. Por lo tanto, sociedades máis aversas ao risco, menos arriscadas e menos emprendedoras. Isto é un problema. Queremos xente máis nova, A pesar do cal, siga habendo exemplos estupendos de xente que emprendeu aquí en Galicia. Eu estaba lembrando la nevera roja, por exemplo, dos últimos exemplos de galegos que puxeron en marcha unha cousa vendida despois con grandes redes. Innovación, capital risco. Hai que apostar pola xente que teña ideas innovadoras e dá igual o sector, porque máis maduro que a roupa con Inditex é pura innovación, porque fan as cousas nun xeito distinto aos demais. Fixadevos, non? Por tanto, innovación é a chave. Non hai tanto obsesionarse, obviamente o sector das TIC é un sector moi atractivo, pero fundamentalmente facer as cousas dun xeito diferente a como os fan. E iso significa... Educación, entre outras cosas. Outra vez volvemos ao principio, ¿no? Efectivamente. Fernando. Bueno, vamos a ver, muchas cosas que han surgido, pero mira, por empezar por lo último, ¿no? Esto de la innovación es curioso porque en esta mesa todos sois funcionarios, menos Fernanda y yo. Bueno, o de dinero público. Pero quiero decir que cuando apostamos por la innovación, lo que tenemos que hacer es crear una estructura social y económica para que el que se arriesgue no sea un suicida, ¿no? En general, digo, cualquier empresario. Si lo que vamos a hacer es crear una estructura de perseguir a las empresas, que es básicamente lo que se hace, entonces es prácticamente imposible. Cada vez es más difícil ser empresario en este país, en cualquiera. Yo que me muevo continuamente con empresarios, y entonces esto que dices de seguir subiendo la forma de obtener ingresos del Estado, si no es de los empleados, tiene que ser del otro, que es el sector productivo, pues será cada vez ponérselo más difícil. Si ya de por sí lo están viendo complicado, no sé a qué punto vamos a llegar. De todas maneras, como bien has dicho, ¿no? Es decir, estas nuevas fórmulas heterodoxas de entender la economía, que por lo que vemos ya en el poco tiempo que llevan, están espantando la inversión, ¿no? En Madrid están dificultando cualquier tipo de inversión productiva, en Barcelona también y en otros sitios, pues entonces tenemos que tener cuidado, no siendo que queramos, ¿no?, estar en misa y repicando y llega un momento en que luego no inviertan. Porque junto al concepto de libertad, ese de podemos querer hacer lo que nos dé la gana, está el de la responsabilidad. Me parece fenomenal que hagas lo que quieras, pero asume las consecuencias, ¿no? Y esto es lo que esta sociedad no quiere que le digamos. O sea, aquí lo que queremos decir es que, lo que has dicho también con bastante sensatez me parece, lo de las pensiones. Todo el mundo no quiere ni hablar de la estructura de las pensiones insostenible. Ahora mismo estamos pagando un 20%, ¿no?, más, es decir, es deficitario un 20%, lo que recaudamos por pensiones con lo que estamos pagando. De ahí que nos estemos comiendo la hucha de las pensiones. Y no se puede criticar a este gobierno ni al otro, porque por una cosa y por la contraria. O sea, cuando eran austeros, porque eran austeros, que nunca han sido austeros porque han seguido incrementando, es decir, hemos tenido déficit público. O sea, lo que es que han contenido el incremento del déficit. Y en este que invierten más, es que resulta que son unos manirrotos por hacer lo que les piden. Bueno, pues a ver si nos aclaramos, ¿no? Entonces, o en algún momento educamos a la gente diciéndoles, señores, no busquen estructuras seguras de vida, háganse innovadores y por lo tanto vamos a potenciar que cualquiera que se arriesgue, cuando menos en todo le vamos a sostener. O si no, pues nos quedaremos sin innovadores y nos quedaremos sin... Pero, exactamente, ¿qué estás proponiendo tú en relación con las empresas, por ejemplo? Claro, no, que lo que estamos diciendo es que, dice, vamos para no tocar la estructura, dice que no tiene que ser el gasto público, ¿no?, lo que dijiste con eso, entonces hay que recaudar más de impuestos, ¿no? Y a su vez has introducido el hecho de que no sigamos quitándole impuestos más a la gente que tiene nómina, ¿no? Más o menos has dicho. Fernando, propones que todos seamos empresarios de nuestra propia... Propongo que deberíamos facilitar, si no generamos riqueza no hay nada que repartir. Entonces, lo que tenemos que decir a la gente es que para poder repartir, primero hay que generar. Y eso es un axioma que es imposible de discutir. Si no generamos, no podemos repartir. Entonces, o creamos las condiciones para que la gente que se pone a generar tenga, por lo menos, no sé, unas esperanzas de no ser un suicida económico, o si no, nadie lo va a ser. Bien, fenomenal. Llegará un momento que no haya de dónde cobrar los impuestos.
No, pues eso Pero es lo que queremos. por concretar muy Por eso, brevemente, en no sé, unos segundos solo, que ¿cuáles sí. son las interrupciones que en estos momentos tú crees que tiene el empresario o el emprendedor para salir adelante? El crear esa empresario como riqueza? persona, como innovador y como emprendedor, que conozco a muchísimos, lo que se encuentran es que no tienen ningún tipo de protección de ninguna manera, que la financiación que tienen para poder acceder a arriesgarse es complicadísima, ¿no? Y que toda la cultura les está empujando a estructuras mucho más estables, con lo cual hasta sociológicamente es muy difícil. Los mejores generalmente no se meten a emprendedores, tratan de buscar fórmulas más estables, tipo funcionario, tipo empleado, en esta sociedad. Pero claro, es que sus padres con buen criterio dicen, hijo, no te metas, no ves al vecino la torta que se ha pegado económicamente. ¿No? Pero hay una dimensión sociológica muy importante en esto, yo estoy de acuerdo con Fernando, ¿no? Lo dicen algunos de los profesores, por ejemplo, extranjeros que vienen a dar clase aquí de diferentes cosas, ¿no? Yo he hablado mucho con compañeros holandeses, por ejemplo, que suelen ser, Holanda suele ser, se define por ser un país que busca muchísimo la innovación, a pesar de ser un país con un buen nivel económico, ¿no? Y que fomenta la innovación a tal nivel que decían que ya tienen el problema opuesto ahora, en el sentido de que todo el mundo innova y empieza cosas y nada se consolida, ¿no? Y que entonces que también hay que ir por la vía de la consolidación. Pero muchos de lo que decían es que lo que ven en la generación joven, por ejemplo, es muy poca intención de ir a hacer cosas diferentes y a ir muy lejos de casa, ¿no? Que había una mentalidad de quedarse cerca y seguir haciendo lo que era común hacer, ¿no? Y de imitar un poco, lo que hacían otras generaciones y también lo que hace el extranjero, ¿no? En cierto sentido. Esto es mucho más complejo, no se puede hablar en estereotipos, no se puede hablar en categorías sencillas, ¿no? Pero sí que hay una dimensión que es interesante, ¿no? De considerar, porque incluso los modelos que creo que a veces seguimos, ¿no? En lugar de plantearnos cómo podíamos refundar esto, sin ya mirar, considerando que hay unas limitaciones objetivos como siendo parte de la Unión Europea, pero cómo podíamos innovar esto a nuestra manera, ¿no? Cómo podíamos cambiar las cosas y las direcciones económicas y por la línea por la que queremos que España crezca, qué tipo de modelo de sociedad queremos que España sea, podría ser muchísimo más, ¿no? Debatido sin mirar tanto o a lo mejor sin buscar tanto el modelo externo que podamos Bueno, vamos a seguir. completar las reflexiones con Laureano, venga. Bueno, claro, que esto que estabas diciendo era muy interesante, ¿no? Porque estamos dicindo de que hai que crear emprendedores, pero ao mesmo tempo temos unha ratio de funcionarios por habitantes que é inferior ao a media europea, hasta onde eu sei, por tanto non sei hasta que punto esa reflexión habría que discutila máis, non? Bueno, a min gustaríame que nos comentases dúas cousas que saíron aquí. Empezou Manuel falando da cuestión dos modelos, non? E lembreime do que se dixo ao principio do programa respecto de Varoufakis, este movimento europeo que quere crear de esquerdas. Despois de Varoufakis, exactamente, pero a pregunta vai por outro lado, non? Para crear un novo, ou para volver a modelos económicos o mellor máis de tipo socialdemócrata, non habería que crear alianzas europeas ou internacionais, non? Igual que crearon os neoliberais. Isto por unha banda. E por outra banda, o tema da gobernanza financeira que falaches antes, non? O tema das bolsas, a min, que son leigo nestas cousas, a min sempre me desconcerta bastante, non? Porque temos a sensación de que pasan cousas e se produce como un pánico colectivo, que todo o mundo vai detrás, non? Por exemplo, baixan os prezos do petróleo, hai bancos que non sei que, entonces créase como un movimento, porque hai unha parte desta economía financeira que eu creo que se podría reducir o concepto de aposta. É como se xogamos a primitiva ou se xogamos a quiniela. É dicir, eu aposto sobre que vai pasar cos prezos do petróleo ou que vai pasar, e a mí o que me preocupa... Exactamente, como un gran casino. E a min como cidadán, o que me preocupa, e aí enlazo coa tua idea da gobernanza financeira, é por que os nosos bancos, que son bancos minoristas, onde nos depositamos os nosos aforros, en esencia, non teñen esencialmente, ou por principio, despois poderíanse introducir matices, non teñen por principio prohibido mesturar o negocio minorista con este negocio especulativo, ata o punto de que, claro, porque estableceuse a diferencia. Sí, estableceuse, pero agora eu pregúntome, se por exemplo a Deutsche Bank, que se está cuestionando moito, non? Ten enormes problemas, e sendo como dixo xa Angela Merkel, que é un banco sistémico, habería que salvalo, non? É dicir, o Estado teria que inyectar miles de millóns de euros como se inyectaron en España. Cando unha parte do problema da Deutsche Bank pode derivar de algo do que eu non sei porque teño que responder como cidadán, porque eu podo responder do banco, porque o banco é un banco minorista onde están os meus aforros, As mesmas preguntas que se fixeron aquí. Claro, claro. Entonces, ti crees que se fixo ese nivel o suficiente para, digamos, separar ambas esferas? Bueno,
vou ser moi sintético, todo o que dixestes é moi interesante e requeriría moito tempo, pero vou ser moi sintético. Bueno, primeiro, importante, ser emprendedor é unha atitude e non está reservado ás persoas do sector privado. Pois Ángel Carracedo creo que é un gran emprendedor, non? E é un funcionario, un señor catedrático de universidade. E hai moitos, emprendedor é unha atitude. Pero tamén iso hai que introducir esa cultura tamén, non? Unha cultura de emprendemento, non? É dicir, hai emprendedores e emprendedores, non? Hai unha cultura e habrá unas condiciones comparativas que non é a desventaja, digo yo, non? Sí, habrá que analizarlo. Ahora falo disto, claro, por suposto, as opcións políticas, xa te estamos respostando parcialmente, é dicir, claro, hai modelos de sociedade diferentes, seguramente o teu é diferente o seu, non? É dicir, bueno, aí son as opcións e depende quen gañe, pois as eleccións van a aplicar un a outro, non? Pero fíxate que no tema dos impostos, claro, tamén hai moitos mitos, e hai que votar ben os números, e outro día nese Congreso Español de Economía Pública fixemos precisamente unha mesa redonda sobre tributación empresarial. Claro, aquí os que teñen o chollo son as multinacionais. As multinacionais pagan impostos irrisorios, e na Unión Europea lles deixamos e vamos sempre atrás. O fraude... Mira Luxemburgo a que se dedicaba. Logo temos a pequena empresa que gracias en parte a un sistema de a microempresa, el sistema da xente que está en módulos en IRPF que acaba tributando moi pouquiño ou por un nivel de fraude moi elevado aí, moi concentrado, pois tamén acaba pagando poucos impostos. As empresas que realmente pagan impostos en este país son as empresas medianas, as empresas que facturen 6 millóns, 10, 20, 30 pero millóns. Solo una acotación. Llamas impuestos solo al impuesto de sociedades, ¿no? Las cotizaciones a la sociedad, ¿cómo las llamas? No, esos son impuestos. Esos son impuestos. Hombre, esos son impuestos. Es que unos que tienen empleado a mí, es que dice, no, es que paga de impuestos sociales no sé cuánto. Dice, perdona, y de cotización a la seguridad social, con lo que se pagan las pensiones esas, ¿cuánto pagan? Sí, podemos hablar también de cotizaciones. Eso es una barbaridad, y eso nunca lo dicen. Eso, curiosamente, nunca sale. Pero mira, esto seguro... es que eso es el 30% de lo que ganan los trabajadores, es seguridad social. Bueno, pues tú multiplica por todos los trabajadores, es que dicen, no, es que, y a todo esto, es decir, las multinacionales, vamos a por ellas, porque lo que se ha demostrado es que cuando las echas, luego todo derivado, como en algunas veces que ha salido aquí en esta mesa, vamos a ver si nos cargamos a Inditex o la echamos, ¿no? Que 1000 empresas, es su principal cliente Inditex, con lo cual imagínate todos los miles de empleos que hay que están cotizando a la seguridad social y que no solo eso, vía IRPF de los trabajadores, es que eso tamén son impuestos, ¿no? A ver, que vesturas moitas cousas e xa sabes, non? Que hai que ser, porque senón a máis a xente non entende. Fíxate nas cotizacións da seguridade social que precisamente nestes momentos hai o problema das pensións ten que ver, en parte, con esas vacacións, con esas rebaixas de cotas que hai tan extraordinarias para emprendedores, para os novos contratos que se están asinando, é dicir, parte dos problemas que temos, que o emprego está medrando moito, pero as cotizacións non, teñen que ver con que agora mesmo contratar a alguén ou crear a túa propia empresa ten unhas vantaxes fiscais no eido das cotizacións moi importantes. Eso non cabe ninguna dúbida. De todos os xeitos, non esquezas que se empezas a facer divisións por persoas, dende logo, en este país, as persoas que máis pagan son os asalariados. Iso non hai ninguna dúbida. As cifras de recadación e os análisis das memorias da Agencia Tributaria que están disponibles para todo o mundo na web demostran que, en promedio, un asalariado declara e tributa máis que un autónomo que un empresario, o sea, que ten... Pero vía que IRPF... Pero bueno, en fin, son moitos temas, pero... É interesantísimo, recuperaremos este tipo de formatos, pero temos que ir rematando. Temos que rematar. Bueno, eu estou moi de acordo co que plantexabas da volatilidade. Tivemos un problema de desregulación, é dicir, todos os problemas de banca en boa medida teñen que ver con unha desregulación, con unha falta de control. Hai que controlar máis, hai que controlar mellor. Por suposto, hai que pedirlles ás entidades financieras, eso facíamos no documento de Capital Risco, que invistan unha parte deses fondos en apoiar e financiar actividades empresariais de emprendedores. Por certo, Santiago, dixo aí atrás de Guindos que o que fixo este goberno nestes 4 anos estudiarase nos libros de historia económica. Bueno, vamos a ver, tampouco hai que quitar a parte, es decir, todo o mundo apostaba que iba a haber unha intervención plena, un rescate pleno, que isto iba a ser Grecia, non foi.
Por tanto, bueno, algo ben fixeron, non? Bueno, pues con isto quedámonos. Santiago, de verdad, un placer. Convidarémoste sempre que queiras vir a aclararnos cousas que teñen que ver co que está acontecendo no mundo, que a economía, con eses mundos que nos circundan e nos agobian ás veces porque non entendemos. Gracias, de verdade, un placer. Imos facer unha pausa publicitaria, regresamos enseguida. Podemos, crisis orgánica de primeiro orden aquí en Galicia, pero moitas outras cousas tamén.